En os enormes obstáculos da crise, hai un mañá. Un mañá do que estamos máis preto, pero que como dicen na referida intervención de fin de ano é preciso a cambio reforzar pautas que nos leven a priorizar as necesidades e a entender os inevitables sacrificios. Forma parte da mensaxe que como presidente das galegas e os galegos tiven a honra de transmitir aos cidadanes. Pero é moito máis. É moito máis porque é a mensaxe que moito antes nos teñen transmitido os cidadáns, os seus representantes públicos. Que xa esa mensaxe fixeron hai tres anos e que esos cidadáns, esa mesma mensaxe non la transmiten cada día, e que reiteraron de xeito inequívoca nas últimas eleccións que teñen desencadeado esta remodelación da Xunta de Galicia.